un traballo que non vai explicar hoxe, creo que é desde unha das poucas persoas que dedicou un traballo así tan profundo nesta especie. Neste caso non vai contar este traballo na provincia de Pontevedra. E, bueno, deixo vos con isto. Bueno, moitas gracias. A verdad que é moi chulo o proxecto. E, bueno, vou falar aquí un pouco sobre a situación actual da especie na provincia de Pontevedra e o seu hábitat. Vale, a miña relación coa especie, digamos, atendendo ela solamente, comeza en 2011, a raíz que foi declarada a SGO como ave do ano. Pois a miña intención era realizar un mapa donde, digamos, era visualizado onde esta especie, en que lugares na provincia de Pontevedra, fora de cuadrículas, en plan, un mapa detallado onde está situada, non? Como vemos aquí, vamos a poner un pouco dividido en tres partes ao motivo: o traballo realizado en 2011, o estado de conservación da especie, detalle da localización e o ámbitos de comportamento. Bueno, aquí fago un pequeno resumo do que foi o traballo. Estaba claro que o traballo de campo non iba a poder realizar o só, entonces, podéndome contar con diferentes persoas, colaborar en 19 personas, onde podemos facer unha cobertura da provincia de Pontevedra un 60% do territorio aproximadamente. Para mí se recopilaron citas do noticiario da SGO. Digamos, eu intento facer unhas pautas do traballo de campo para abarcar o maior territorio posible, onde facía observacións crepusculares e sobre todo nocturnas, entre 15 e 30 minutos, marcándome pautas de territorio. As observacións principalmente as fixen nos meses de marzo a xullo, porque son os mellores meses, sobre todo para facer escoitas nocturnas, porque cando se están emparellando, e sobre todo a partir do mes de maio, cando se teñen polos. Cando se teñen polos, o macho está fora do niño, aí se poden facer moitas observacións diurnas, e xa cando teñen polos, pois se pode ver a calquera hora do día. Sendo esas horas, cando facemos esas observacións, que nos pode indicar un lugar claro onde están criando. Bueno, aquí poño os datos, máis ou menos o que se conseguiu sacar. Ao período 2007-2011 se recopilaron 111 territorios. Para 2012, xunto con Suso Taboada, profundizamos un pouco máis en detalle para presentar isto no Congreso. Sabéis que 116 territorios. A día de hoxe, que sigo recopilando citas, se ampliou 127 lugares onde está presente a especie. Como dato curioso, o maior densidade se localizou en Cornelos de Montes, con 4 parellas en 20 km cuadrados. Bueno, aquí poño un pouco un mapa para ter unha referencia a nivel galego de como se sitúa a especie na provincia. Como vedes, hai unha gran concentración no fondo da ría de Vigo, nos Aranés, na ría de Pontevedra. Básicamente, son as zonas onde se moven a maioría dos observadores, para apartar citas. Claro está, entre a comarca de Vigo e Pontevedra, é onde me sitúo eu, que é a maior radiación, por eso se concentra moito o que son as citas en esa zona. Especifico un pouco máis, non se ve moi ben, pero sacando as áreas montañosas, cabe destacar que a especie é menos abundosa en grandes áreas de cultivo, como é a comarca Rodeza, onde menos abunda a especie. Sin embargo, hai que parece o contrario nas zonas máis habitadas, onde hai máis poboación e hai máis vivendas, onde máis se pode atopar a especie. Bueno, aquí teño esta zona delimitada, é onde vivo eu, e temos un exemplo claro do que está marcado, que son os antigos terrenos de cultivo, onde se pode ver a gran reducción de hábitat que sofreu. Hai que darse conta que durante séculos o home estuvo proporcionando un hábitat axeitado para que a especie proliferara. E aquí, digamos, se reduciu o territorio en máis do 70%, concentrándose, sobre todo, alrededor dos núcleos urbanos, ou un hábitat axeitado. Eu digo aquí onde pode un territorio hostil, ven sendo
é evidente aumentar a presencia de outras especies, como é a velariona ou o zorro común. Son especies que poden ter un efecto predador e incluso disputas territoriais. Se trata a subliñar, sobre todo cando se colocan caixas niños e demais, ter en conta os focos de bosque onde poden aparecer especies que poden predar. Aquí digamos a súa localización, como vedes, é evidente onde está, é unha horta unha vivenda, está aí a parra da viña, unha maceira, un muro ao fondo, que estas son as localizacións onde a xente non nos ve. Normalmente estamos acostumbrados, cando vemos un mocho de forma casual, no alto dun poste, nun cable da luz, no cúmpio dunha casa, pero depois, cando empezas a profundizar, as especies salen de outros lugares. Outros lugares menos accesibles, xa que das de núcleos de población, moitas veces as hortas están detrás das vivendas, non son sitios onde os observadores, non? A xente que se dedica a verades suele ir. Este, digamos, un exemplo claro de esa situación. Aquí de Souto, isto tamén das vivendas, unha sinal de prohibido. E aquí, o que me refiro é a situación das vivendas. Esta vivenda pasa un camino pola parte de adiante, pero moito se coloca na zona posterior das vivendas, non? E que é moi difícil localizalos. Igual que poño esta outra imaxe, donde se ve o perfecto camuflaxe entre as árboles. Bueno, está sendo un pouco raro, sinceramente, eu dedico ao traballo de campo, non tanto divulgativo. Pero bueno, aquí poño outra imaxe máis sobre o que é a camuflaxe da especie. Isto é como se camufla en hormigues que colonizan as pedras. Se non sabemos que está aí, é difícil observalo. Isto tamén vemos a un mimetismo que é moi claro dos vídeos que roban este carvalho. É dicir, que de todos os territorios onde se observou a especie, só se localizou en dos lugares digamos, en grupos naturais. Primeiro, este que é un carvalho, pero unhas peculiaridades que ten que estar próximo ás vivendas. Se por exemplo, este carvalho estivera un prado aberto, é moi probable que colonice outra especie, unha especie de maior tamaño, que pode ser a velariona, que os usaran ali. Entón, teñen un radio onde eles están seguros cerca dos humanos, non? E aquí, o que diría sobre linear portales, o arraigo que ten a especie ao seu territorio de cría. Teño varias observacións, aquí se ten o botón, aquí é a situación dese carvalho, que como vedes na imaxe anterior, este carvalho colmadouse de silveiras. Digo, esperando que a domicilio viña de Gonzalo que estaba posto nun camino, viña de Gonzalo de carvalho, que esa especie, ao non poder criar no carvalho, se desplazou aquí. Isto é unha zona onde teñen posto unhas churrasqueiras, unhas mesas, e as pedras me están criando aí. De momento, é onde está a localización actual da especie, en ese lugar. E aquí, por exemplo, en Fornero dos Montes, como os montes estaban creando esta vivenda, na chimenea, esta casa foi reformada, ademais, xese perfectamente aquí, como está tellado novo, pois. Se cambiaron de lugar, se viñeron aquí a unha antilleira de pedras, un muro caído, seguiron mirando aí, e unha vez que a casa foi reformada, pois volveron a establecerse na vivenda. E isto pasa en moitos lugares, moitas veces solemos ver a especie en un punto concreto, logo deixamos de vela e volve a aparecer. Pero eles teñen un control do territorio, se son molestados, suelen cambiar de lugar, pero sempre ano tras ano aparecen en uns puntos. Non quería ir tan rápido. A verdade é que está avanzando moito. Se tedes alguna pregunta, porque os poño unha imaxe final como detalle, vedes aquí está un mocho. E aquí tedes un lagarto armario, que tamén pode ter un factor predador sobre o sol, sobre todo no que viene cerca da xa. E como falabas antes, os prados de alimentos florais, donde, digamos, sobre todo son usos de pastoreo de ovellas e de sea, son os mellores donde hai ese alimento para especie, e son mellores onde a podemos localizar.
Como vemos aquí atrás, os terrenos agrícolas, alrededor das vivendas, grandes núcleos de poboación, son lugares onde nos solemos visitar para ver a especie. Realmente donde máis se localiza. Quería aquí indicar no mapa. A zona moi poblada da provincia, todo este territorio, realmente onde se unifica. Temos no Baixo Miño, tamén a zona dos Salles, e subliñar o entorno da cidade de Pontevedra. O que é todo o entorno da cidade de Pontevedra é unha zona de bastante abundancia de montes, e incluso hai observación na mesma cidade en parques, que tamén, donde a especie máis amagosa, pois tamén é máis probable que colonice outros puntos menos habituais. Por exemplo, unha camiña que se estaba seguindo, cando fixen o traballo, a idea que tiña de a dispersión juvenil, que non se produce, digamos, moi alexada do seu territorio. O de feito, aparte en sitios propicios, aparece a especie moi próximas entre sí, moitos lugares onde se asenta a especie. Pero claro, isto non se sabe a ciencia certa, se non hai un sistema de avilamento, se poden observar os exemplares para saber cales son os seus movimentos reais. Bueno, se tedes alguna pregunta que pode contestar. Bueno, non sei se a poder marcaros con color, por está un seguimento das parellas ou... Aí se necesitas un permiso no vendedor, se necesitas un permiso e ten un proxecto do que queres facer. Ya, como se da a metodoloxía, eso, a aniversario, pues eso é moi interesante, porque diste o tema da dispersión juvenil, que distancia percorre. Claro, se presentou, ese dado non podemos poñer porque, claro, non sabe seguro como se desplaza, pero sí, digamos, en sitios propicios que aparecen moi cerca entre sí, non se secundarios seguros. Como vedes, pouco a pouco, seguindo facendo un traballo de campo, siguen aparecendo máis lugares, porque hai que llevar un sistema, en plan, seguir observando esos puntos, si son lugares novos, e dentro deses lugares aparecen outros lugares novos. Non? É que un pouco así, pues, temos un control por alineamiento. Mira, unha pregunta. ¿Existe algún dispositivo de TDS que nos sería democrático, de que se poda por radio saber onde pode estar o salón? Si tens financiación para facerlo, poderías facer. Aquí que sabes, despois agora hai microchips moi pequenos que funcionan. O caso que é complicado, por máis pequenos funcionan de día, porque captan a luz do sol e cando, digamos, teñen maior registro. Pero se algo probable, agora facemos. Realmente hoxe en día existen chips moi pequenos que se poden instalar, en aves de pouco gramo se instalan. Estamos traballando, ¿verdad? Un proxecto do grupo Naturalista Hábitat para facer seguimento de aves. Entón, podemos ter un equipo que pasa este equipo de pagar para que vamos a comprar, claro, yo digo que o que estamos planteando pode ser usable despois con arneses ou con adaptadores ou que estamos pillando miniaturizado para que poida ir. O tema
depois che teñen que se apuntar, mira, nivel, e de un certo modo creas algo, non? Creas unha chispa na xente, muitas veces, xente totalmente desligada. De feito, nas zonas máis urbanas, a xente vive no rural, pero como se vivira en un piso, totalmente desligado sobre o seu entorno. Pero se embargo, no seu entorno, mira, que me parece isto, as zonas que se empezan a ver outras cousas, non? Que a xente que sí, que mostra un interés. É tan importante conservar o seu territorio onde vive, como é que a concienciación ambiental. Xa, pero desde pequenos, desde a escola, falaba desde os mestres, a xeración maiores está, claro, é máis accesible, non? Que a concienciación, pero é moi importante. Tanto concienciación porque son especies que viven entre nós. Eu poño un exemplo, o mocho é algo así que vivo o Señor de los Anillos, cando Merry Pippin lle dicía Bárbaro, plan, cuanto máis cerca del enemigo, máis lejos del peligro, non? Algo así. Pois pensando esa situación, están aí entre nós, pasan desapercibidos, son pequenos, e digamos, como non molestan moito, pois están aí tranquilamente vivindo. E o que poño iso, que tamén unha vez que empezas a velos, daste conta que esas observacións casuales é un punto íntimo realmente da proporción que hai. Eu creo que o número que se sacou é bastante considerable. Son puntos de observacións puntuais. Se eso multiplicamos, se son parellas criando, pues multiplicaría moito máis o número de efectivos. Tendo algunhas zonas onde non se pudo respetar mínimamente. Dixetes que na zona do Oeste era onde había menos, era onde a zona máis intensiva. Sí, cultivo intensivo, e demais que tamén hai que ter en conta que viven moi ligados ao homem, as construccións humanas, porque as naturales escasean, precisamente a subida masa forestal, eses carballos que había nos lindes, con mocos e demais, se colmataron por eucaliptos e piñeiros, quedaron en medio, son lugares que ahora colonizan as apellonas, que antiguamente posiblemente serían lugares onde estarían os mochos, pero un pouco máis abertos. En esa zona de Beza, Garín, por aí, esa zona me contaron que desde que houve a concentración parcelaria notan moitísima baixada de diversidade xeral. Claro. Por eso, E que aquí vivemos un pasto rico. plantas, quitaron os seres, quitaron os nudos, Claro. desapareceron. Son zonas, o entorno do rural, son moita biodiversidade xa, o que uso tradicional é moita biodiversidade. Que me parece, ao redor das vivendas, hai unha biodiversidade increíble, de todas as especies. E claro, cando facemos isto, cultivos intensivos, facemos lugares como monovarietais de especies, que son para pasto, para vacas, e máis as vacas contaminan moito en sí, e digamos, non se ven favorecido para algunas veces. Eso sí, favorece a outras, como é o caso o medio da masa forestal, favorece moito, sobre todo nas rías baixas, o azobe a Belgañón. Eu creo que dentro do que a agricultura hai distinguir, a agricultura extensiva, esos prados que diríamos multiflorales e tal, a agricultura intensiva, onde está ademais hai moito porcino, hai moitas granxas, os animais están sin salir. A ver, eu creo, se non corrixídeme, que cando hai vacas pastando en prados, que non ten por que ser, digo prados, praderas intensivas, me dá a impresión de que ten que haber en esa bosta, estamos vendo que hai miñocas, que hai escarabellos, que hai como unha cadea trófica, non? En cambio, unha explotación intensiva de porcos, pois, o único que consigues é contaminar os arredores. Bueno, aí tamén hai que darse conta con a explotación de vacas, onde pasta, non é o mismo que teña un veciño unha vaca, esquizofrénico del 12, a vaca se cambia, e dá un tempo a regenerar todo o seu entorno. E non é o mismo ter 50 vacas, están sempre no mesmo lugar, na mesma zona, están coxando, se os animais fueran salvaxes, pois unha vez que se acaban os pastos se van a ir. Pero non, nós provocamos que salgan máis pastos, non deixamos, digamos, ter un ciclo de vida, e están degradando totalmente ese territorio, ainda que sexan, sí, son vacas que comen pasto, un pasto relativamente pobre, porque non hai biodiversidade aquí, tanto de plantas como o resto de especies. Un pouco as conclusións que se sacan así, ves un pouco en profundidade que o que sucede, non? A ver, hai unha oportunidade, os proxectos novos están financiados por la PAC, non sei se coñecedes que unha
unha das cuestións dos impostos da política máis importante do europeo, que é a política agraria común, a sociedade de Alemania, Inglaterra, países avanzados, piden que se den cartos para aqueles agricultores que fagan cousas sostibles ou que aporten bens públicos. Aquí o que estamos facendo é aplicando ao revés. Aquí estás penalizando a xente que ten sedes, así como se digo. Non sei hasta que punto podemos integrarnos para evitar esa barbarie. En ese sentido, volvemos ao mesmo de antes, concienciación, e saber o que se fai. Igual, a xente que gusta máis a natureza, que guarda polo monte, pero ve unha pola carina, ben podía limpar isto, que está hecho de broza. En plan, non entenden que iso é un ciclo de vida. Iso ten as súas especies que habitan iso. A ver, eu traballo na agricultura, sei que se está aplicando como boas prácticas, implica esa limpeza de deixar todo, por exemplo, hubo que cambiar a política esta fai pouco, porque si tiñas algún prado con algún toso, con alguna xesta, estaba mal traballar, te penalizaba a sanción. O sea, que estaban dando unha educación completamente contraria que pretende a PAC aquí en España, aquí en España y en Galicia. Nas zonas do Cobrel, nas zonas donde hai esas sedes, este paisaje, esa paisaxe mosaico, que é o mellor que poder ver para estar penalizando todo o que ten sedes e desconta no recinto que a parcela da PAC e poñen a sede como recinto forestal que non é superficie cultivada ou agrícola e desconta. Entón, sabes que están facendo? Para que non les vayan esa sombra no sin par, cortar as árboles. E iso é o que está facendo esa paisaxe, o sea, eso hai que denunciarlo ante Europa onde sexa, porque é unha aberración. E que aí tes un problema. Os que ponen as leis e ponen as normas, realmente a maioría non teñen ni idea disto. E os casos, digamos, unha persona estudiada que ten unha carreira de universidade, que ten que facer ese traballo, está enfocada moitas veces aos rendimentos. Por exemplo, un forestal está dedicado en plan, que rendimento lle va a sacar a isto? Eu que non sei. En plan, hai outros aspectos que non se valoran. Hoxe en día, sí que hai xente que sabe, búscanse novas vías para eso, pero moitas veces se busca o rendimento. Igual que a alimentación, a maioría da investigación, a alimentación, se aliga a como ter maiores beneficios, non o que nos vai a aportar o consumidor os beneficios do alimento que se está producindo. A maioría están enfocados todo a producción, que no agro, moitas veces, é o mesmo. Nos intensifica, todos os estudios que se fan están dedicados a como producir máis e máis rápido. Pero bueno, eso digo que na PAC está de volta, porque está saindo noticias últimamente, isto é un cabo, unha catástrofe, porque non hai páxaros, non hai polvoretas, non hai insectos, e nós que ainda podríamos ter aquí unha paisaxe biodiversa e unha natureza única, pois estamos ainda con isto, con a aplicación. O único país que se puxo a que as corrientes de interés ecológico se eliminaron o glifosato, o sea, esas marxes que hai con flores que quedan... Foi España! Aquí, foi España que decía, o tema do glifosato, como lle vas prohibir a xente cando a administración usa mansalva. Claro. Pode ser suizo parte, non? Pero ao mesmo tempo. Pero só digo que a mí me parece que todo este traballo é laboriosísimo e logo ven 4 indocumentados que están con muitos cartos de Europa jodendo o que estades facendo vos. Sí, aí volvemos ao problema, é educación. E se a xente non hai educación, se non hai unha masa de xente que influyen eses políticos que se moven polas masas de xente, sinceramente, pois non vai haber unha presión para que cambien as normas e a forma de facer as cousas. A non ser que chegue alguén ao poder, que sí que teña un pouco de conciencia e se implica un pouco máis en estes aspectos. Non é para que para meterle calle aos grupos ecologistas. Claro, pero o pouco que estamos falando, aquí neste territorio e a reserva da biosfera. Antigamente se colles o bo americano de 76, toda xa sería en estas zonas,
Aquí eu digo o Arreglismo, ¿no? incendio a resoltos, de lado a lado. Pero aquí, como se ve, este xa é un incendio previo, de anos atrás, que xa, digamos, acabou con todas as especies que había. Ahora o problema que hai, aquí hai carballeira, aquí xa se veía, este é un río, a carballeira é un problema. Había carballos onde se ve perfectamente, estaban podados, se adecaban para madeira e facer vigas. Pois aquí, como era a especie máis abundante, se colonizou de carballos e outros especies de ribeira. A día de hoxe, a segundo o que estamos vendo, o problema é moi difundido. Estes son terrenos privados, a maioría. Hai un montón de eucaliptos ardendo, eses eucaliptos retoñaron, e agora, unha vez que pasou este incendio, xa se ven a centos. Vense a centos polo chan. Porque unha especie que favorece... É unha especie invasiva. Sí, é unha especie que favorece, porque unha vez que pasa o lume, abre e solta semente. E agora vense a centos. E isto dentro de 10 anos vai estar verde, pero a especie principal vai ser o eucalipto, pero o eucalipto en masa. O eucalipto varilla a centos e poucos metros cuadrados. Non hai ningún, como son todos terrenos privados, non hai forma de... Pero eso me siento para os competentes de Madrid que dijeron que hai un informe científico donde se di que un eucalipto por unanimidade dos investigadores do comité científico que é invasivo. O Ministerio dixo que contratou a un ingeniero de Montes que traballou en un raio de para ENCE, que nació de Corrente, dixo que eso era mentira, os cataclins, pois iban a seguir que non iban a hacer caso para o comité científico. Pero eso que estás comentando, unha foto de evolución e todo, é un exemplo claro de como unha especie invasiva. Sí, como invasiva. favorecida por su... Sí, invasiva en todos os sentidos. Mineraliza totalmente o chan, de seco. Claro, unha vez que se comeza a secar o chan, pois claro, en épocas de calor, se non tes unha vegetación que conteña humidade, pois vai se evaporar e non se vai a erosionar moito máis o terreno. O eucalipto provoca moita acidez, xa de por sí, o que é o valor de ácido, provoca moita acidez. Iso pasa tamén moito, parte dese cambio no chan pasa nos ríos, cambia o que é o ecosistema do río, sí. Perdona que xa non me máis, pero para que vexades ao nivel que temos no última par, no último orzamento da par que temos agora, había un informe de biodiversidade feito cargado por o Ministerio ao CSIC de Castilla-La Mancha, do centro de Casca e non sei que. Bueno, pois a Unión Europea pide que se definan cales son os hábitats agrarios de alto nivel natural, que teñen alto nivel natural. Pois sabedes que tal ponía en Galicia como de alto nivel natural? Pois o toque. Alto nivel, claro. Claro, tamén son clasificados que venían os partos de Europa. Denante dicional, como que, onde están os naturalistas, os ecologistas, a mí me parece unha cosa. A nivel político temos moi pouco peso. Claro. En España temos moi pouco peso, e se non hai, o que che comentaba antes, non hai unha masa de xente visible que faga presión sobre os políticos, é moi difícil cambiar. Date conta que a industria da madeira é algo que vende hai moitos anos e ten moito peso. Tanto eles como os cazadores, os cazadores teñen moito peso. Calquer chorrada que dicen se teñen en conta, e moitas veces son auténticas chorradas, sin ningún rigor de ningún tipo. Pero bueno, se denuncias que Europa dixeron que por favor que explicaran como podía ser eso. Por que a EMER decía que plantar eucaliptos que se evitaban incendios, que eso non lle colou aos concellos de Europa. Bueno, bueno, sí, pero claro, ti estás falando, plantando eucaliptos, por exemplo, plantacións como as que tedes aquí, se un pouco controlada, está claro que non hai incendios, pero o problema, sobre todo que temos en Montevedra, é o descontrol. Temos un descontrol dos eucaliptos, e como a maioría de moitos son terrenos privados, onde se plantanse no manto comunal, pero claro, eso se estende
tende a terreos que están abandonados e aí tende realmente o descontrol de todo. O descontrol de totalmente todo o territorio, porque aí non se pode facer nada. En xeral, eu creo que o tema do vehículo non é o mismo que falaba antes con rapaces das coruxas e todo isto. Todo ten que servir para algo. E se o que lle queres dicir a unha persona que ten unha plantación e planta carballos, e vai dicir, pa que, se é que me está dicindo... Pero aí o que está falando non existe. Temos que... A base deso, a ti darlle un valor, é a concienciación, é a educación, é a base de todo. A educación e a concienciación é a base. A xente que veña que xa lle dé un valor económico, en plan, cando vale eso. Non lle dé un valor. Hai que denunciar porque aquí hai un lobby que educa a doutrina desde os medios de comunicación e hai un lobby que doutrina aos propios a propia universidade. Hai unha cátedra que se chama ENSE, verdad? Hai unha cátedra que se chama ENSE, onde estudian. Como que non? Sí. A ver, aquí que van a É que financian eles mesmos. Claro. Eu unha xornada en Lugo non se atrevía ningún forestal a ir contra ni defensa ni porque o señor Villapol dixo e a ver que decides, a ver en onde vades a traballar, non? E xa vemos o nivel. Ese problema que se creou un lobby que é moi difícil sair de él, que é algo que ten moitos anos e hai moitos cargos que se mueven con madeira. É moi difícil cambiar eso. Había políticas que eso había que hacer, que é moi complicado. Creo que debe ser mejor. Bueno, sí, perdón. No me las calles, pasa. Bueno, moitísimas gracias. Desde distintos ámbitos, desde o ámbito ambiental da conservación, desde o ámbito da agricultura, desde o ámbito da investigación agraria, como vedes tamén nos temas que máis implicados están, desde o ámbito da comunidade educativa, de como podemos aproveitar isto para traballar o curso que ven. Moitas gracias a todos os ponentes que tedes estado aquí por axudarnos a abrir os ollos, a coñecer mellor esta especie, como nos pode axudar a traballar nos coles, cos agricultores, cos políticos, co Farama, coa xente que toma as decisións do plan de suelto rural. E o que falábamos antes, de que desde a comunidade educativa, deste proxecto tan bonito que estades desenvolvendo, que podamos conectar con a nosa reserva de biosfera, con o noso territorio, cos coles de Culleredo, cos coles de Sala, que tamén están traballando sobre os territorios, aquí en Montexalo, a Ría, e en Sala traballando na zona das Bañas, que podan conocer o traballo que estades facendo, estes materiais que son excepcionales, que podades deixarnos e traelos aquí a Sala para que os rapaces tamén se inspiren e vexen que poden traballar nestes espacios. Eu escribía a chica Andrea, que é a xestora da Reserva da Biosfera de Terras do Miño, que millóns a coñecedes, que está na Diputación da Coruña, e dixe, oi, estamos aquí vendo este proxecto de Vinxes excepcional, tes que coñecelo, e dicía que non tengo que coñecelo, que xa o coñezo. Xa estamos traballando e apoiando a través de un programa que teñe bienes de defendimento nas escolas, o sea que a través da xente que está traballando na Reserva da Biosfera ali, en Terras do Miño, vamos a seguir traballando e a ver se podedes vir este curso que ven a contarnos o que estás facendo. Así que moitas gracias a todas, moitas gracias a todos, e eso, repito que isto é un pouco o objetivo desta especial. Abrir un pouco a visión desde distintos ámbitos para ir cambiando esta realidade que temos e poder traballar neste ano que ven, neste curso que empeza sobre estes temas. Vale, moitas gracias. Pues nada, la oportunidad de agradecer sobre todo los que venís de lejos, los que venís desde lonxe, Óscar, desde Baixo, desde Mondoñedo, tamén que vides tamén facemos un gran esforzo a vir a compartir as vosas experiencias, tamén a Dani Carla para a súa charla, a Pablo para axudar tamén a miña presentación, e só facer unha reflexión. Óscar, o traballo que fai cos compañeros da SGO, os compañeiros que ten de censos de Moucho,
fai no altruistamente, fai no voluntariamente. O proxecto Revirixe, aunque tengas ese apoio pequeno institucional, é unha actividade que fan eles con moitas gañas, pero de forma voluntaria. O traballo que fai Hábitat tamén é un traballo voluntario. A veces depositamos todo as nosas esperanzas de mellora no medio ambiente en voluntarios como a Óscar, iniciativas dunha serie de alumnos dun instituto ou entidades ecologistas ou ambientales ou naturalistas. Eso é unha arma de doble fío. Hai que ter moi en conta que nós nin as iniciativas particulares somos salvadoras de nadie. As institucións son as que se teñen que poñer as pilas e sacar ter esta cultura, esta divulgación ambiental na sociedade. Hábitat, no concreto co proxecto Nouxo, que fabrica, fai, diseña unhas camisetas para poder sacar pequenos recursos que ustedes, por certo, por aí, para poder financiar el xente, o material, un tríptico, todo eso, todo ese traballo que se fai, hai que poñerlo en valor. Hoxe non deberíamos estar aquí 30, 40 personas, teníamos que estar 100 personas, 100 persoas aquí falando, ponendo en común. Así a todo, eu salgo contentísimo desta xornada, porque puxemos en común acciones voluntarias como a de Óscar e os compañeiros, un instituto que nos está dando leccións ao grupo naturalista como Hábitat. Nos, como Hábitat, temos que aprender o que estades facendo. Felicitar os profesores, lógicamente, tamén. Vos estades marcando unha diferencia enorme con vosa acción. Hábitat, pues vamos traballando nos frentes que temos. Fragas do Mandeo tamén loita moito, gracias a Fernando tamén que levanta esta fundación, pero que? As institucións son as que nos teñen que apoiar a nós, e nós non estar chorando, reclamando as institucións, estamos falando de fundaciones, a Xunta, non chorando, suplicándoles que modifiquen unha serie de axudas para que nos podamos traballar, porque realmente todos os que estades no cole, no instituto, invertides moitas horas de traballo nese instituto, fora ou dentro do cole. Óscar, paseando as noites, buscando muchos os compañeros por aí, e nós quitando o tempo que non temos. O tempo que non temos de traballar polo medio ambiente é o que empleamos. Entón, bueno, simplemente facer esa reflexión e felicitarnos a todos, porque todos creo que hoxe hemos aprendido moito de diferentes iniciativas e que creo que é unha xornada moi completa, moi chula. Enhorabuá a todos, gracias.